O novo edificio de departamentos para usuarios que vende a Cometer Portos de Galicia en Rianxo supuxo un investimento próximo aos 2 millóns de euros. Esta inversión e este proxecto que estamos a ver e que estades a ver todos tamén, unha inversión que falamos casi 2 millóns de euros, casi en concreto solamente desta obra, a maiores outras inversións que se fixeron aquí no Porto de Rianxo, por un montante de outros 700.000 euros, por tanto 2.600.000 euros que se levan invertido en estes 2-3 últimos anos en Rianxo. Creo que está ben, pero evidentemente van facer falta máis cousas, tamén estamos aquí para ver as obras e para ver tamén as necesidades que hai, non? Estas naves, cunha superficie total de 1.300 metros cadrados, suporán unha notable mellora das condicións dos profesionais que traballan no porto. A estrutura dos departamentos é de formigón prefabricado con cuberta tipo sándwich de aluminio e fachada en trespa, material especialmente resistente nos ambientes mariños. Por esta obra que redunda no beneficio do sector do mar. Para nós o sector do mar é un sector que ten moitísima vida e ten que ter moitísima vida, a pesares moitas veces das dificultades que poda haber en calquer ano, por temas diversos, temas de produción, polo motivo que seña, pero nós destacamos, como así tamén o poñemos en relieve na nosa lei do litoral, que o sector do mar, marisqueiro, pesqueiro, miticultura e acuicultura son esenciales para Galicia. Coidouse ademais o deseño da urbanización e do alumeado para a súa integración armónica no porto.